Moi boas tardes. Moitas grazas por estar aquí con nós. Bueno, me acompañan Almudena Fernández Fariña, Susana Cendán, artista e comisaria da exposición que presentamos hoxe. Bueno, en realidade, esta presentación que sempre facemos en un formato que a mí me gusta definir como encontro co público, é unha oportunidade para o público do CEGAC de poder conversar, escoitar, de algún xeito tamén comprender mellor as exposicións e as obras que se expoñen. Está pensada para justamente para que poidamos ou para que o público poida conversar coa comisaria e coa artista, con Almudena e con Susana, a idea de esta exposición non é máis que esta exposición, digamos, forma parte dun programa que iniciamos no ano 2016 que era apoiar artistas galegos de media carreira con unha exposición. Inicialmente foi un proxecto que pensamos David Barro máis eu, cando David Barro estaba dirixindo a Fundación Seoane na Coruña, e cando ele deixou a dirección mantivemos no CEGAC o proxecto facendo só unha exposición. Ao longo destes anos, desde 2016, tivemos a fortuna de poder ter unha exposición de Berta Cáccamo, despois de Álvaro Negro, Nicolás Combarro, Loreto Martínez Troncoso, Suso Fandiño e agora Almudena Fernández Fariña. É verdade que cada unha destas exposicións plantexou unha aproximación diferente, unha mirada distinta e, sobre todo, cada un destes artistas o que estiveron mostrando é a gran diversidade da arte galega na actualidade. Hai tamén, neste caso de Almudena Fernández Fariña, unha cuestión que para min é moi decisiva, que é esa coincidencia entre a Facultade de Pontevedra, a Facultade de Belas Artes de Pontevedra e o CEGAC. De feito, Almudena foi unha das participantes, das artistas participantes na exposición Cultivar Incertezas, que presentou o CEGAC co comisariado de Ángel Cerviño, que nos acompaña, ou que estaba, polo menos, na porta fai unos instantes, que plantexou eses 30 anos da Facultade de Belas Artes de Pontevedra. Este ano é o CEGAC que cumpre eses 30 anos de existencia a partir da súa apertura no ano 93 con unha exposición de Maruja Mallo. É importante tamén resaltar a doble faceta, digamos, de Almudena, que é, por unha parte, artista, pintora, e, por outra, docente. E, de algún xeito, tamén teórica, eu diría, pensadora, escritora, en torno á pintura. É unha artista enfocada na pintura, pero nunha pintura que está sendo constantemente analizada e desmenuzada. Gustaríame tamén indicarvos que a exposición que hoxe tendremos a oportunidade de percorrer e visitar estará completada na primeira semana de xullo con unha intervención específica que en algún momento desta conversa sairá. É unha intervención titulada Flor e a canto, é unha reflexión precisamente sobre a pintura, pero tamén sobre este edificio, esta construción e a súa relación
con outros edificios da contorna, como, por exemplo, a igrexa de San Domingos de Bonaval, que esta parte, digamos, da cidade entre o Museo do Pobo Galego, o antigo cemiterio, entre a historia e a modernidade e a actualidade. Sen máis, me gustaría pasar a palabra a Susana, porque esta non é solamente unha exposición de Almudena, sino tamén unha exposición de diálogos entre Almudena, entre o traballo de Almudena e outros traballos artísticos. Moitas gracias por estar aquí, Susana e Almudena. A verdade é que foi un placer, unha situación extraordinaria poder traballar coas dúas. Bueno, adiante, comenzamos esta conversa. Moi ben. Pois moitas grazas a todos e a todas por acompañarnos neste día tan especial para Almudena e para min. E, bueno, pois teño que dar as grazas tamén ao CEGAC porque foi o que fixo posible realidade este proxecto que xa se remonta a 2018 e que, bueno, que o que pretende sobre todo é ser honesto e ofrecer unha visión renovada, unha relectura da traxectoria de Almudena. Revisar unha traxectoria artística é complicado, é algo complexo, é unha traxectoria de casi 30 anos e tamén é unha responsabilidade. É unha responsabilidade, sobre todo, cando o propósito é proporcionar unha relectura rigorosa, tivemos moitísimas conversacións e tamén retrospectiva dun artista que, xa o veredes, é moi complexa na súa diversidade. Un dos obxectivos que me propuxen foi destacar efectivamente aspectos da traxectoria da Almudena que, desde o meu punto de vista, permanecían aí, estaban un pouco ocultos, quizáis. Cando falamos de Almudena todos temos na cabeza esas intervencións site que fixo durante casi unha década, a súa relación coa pintura como unha disciplina versátil, elástica. Sen embargo, eu observei que podía dar xogo a outras lecturas, a outras narrativas vinculadas ou relacionadas co feminismo. Si observamos cada unha das series, dende Alicia, pasando polas series de Nudos dos anos 80, perdón, dos anos 90, e incluso moitas intervencións site, hai unha clara vocación por parte de Almudena de cuestionar as xerarquías artísticas, as xerarquías convencionais, para cultivar outras formas de creación máis inclusivas, relacionadas con conceptos, pero tamén con prácticas silenciadas, denostadas, e moitas delas relacionadas cos traballos anónimos que fixeron e que continúan facendo as mulleres, o bordado, a calceta, a artesanía, tamén o decorativo, está moi presente nesta relectura. Efectivamente, como comentaba Santi, a exposición está pensada como un conxunto de diálogos. Diálogos de Almudena con outras disciplinas que van máis alá do puramente pictórico, o ides a ver, por exemplo, a fotografía, a cerámica, hai unha instalación de cerámica maravillosa, o objet trouvé, o bordado, a ensamblaxe, pero os diálogos tamén están plantexados con outros e outras artistas coas que Almudena comparte afinidades intelectuais, formais, estéticas, artistas como Rosmary Troquel, artistas como Aurelia Muñoz, como Hernández Pilluán, etc. Bueno, un pouco que
o que nos gustaría pensar é que a exposición se transforma en un escenario aberto a todo tipo de diálogos. O feito de que a exposición poida ser plantexada así, como un conxunto de diálogos, é posible gracias a Almudena, non? Que non, en ningún momento, bueno, desde o primeiro momento lle pareceu un formato, despois ela o explicará, un formato con moitas posibilidades, non? Ela, pois, de un xeito moi xeneroso, abandonou o ego artístico, non? Para permitir estas lecturas alternativas, non? Estas lecturas nas que todos vós, como espectadores, non formades parte activa, non? É dicir, que sodes vós, coa vosa percepción, os que ides a completar o entendemento da mostra. Tamén me gustaría pensar que con esta exposición estamos creando unha xenealoxía propia para que poida ser enriquecida, discutida no futuro, non? É dicir, crear referentes cercanos, modelos propios nos que todos e todas podamos recoñecernos, non? Sobre todo para que o legado das artistas galegas se incorporen nos discursos históricos, non? E poidan transmitir unha imaxe de normalidade, de non excepcionalidade, algo que penso que continúa sendo unha tarefa pendente, hai moito traballo por facer aí, non? E nada máis, o que me gustaría é que, efectivamente, todo isto que ides ver, este legado desta artista extraordinaria, pois quede anclado dunha maneira rigurosa, dunha maneira sólida, nos discursos históricos, nos libros de historia, non? Que sexa un artista imprescindible para facer calquera clase de estudio e que, bueno, que de algún xeito esa situación de redescubrimento na que permanecen ancladas moitas artistas galegas puidese desaparecer. Ese é un desexo que efectivamente me gustaría, non? Que acompañase esta exposición. É dicir, que artistas como Almudena que contribuíron á evolución da nosa arte, pois que estén aí situadas no mesmo pedestal que están outros artistas, non? E, bueno, ela agora vai a facer un percorrido pola súa traxectoria e tamén me gustaría animarvos a que si tedes algunha pregunta que a fagades. E nada máis, moitas grazas. Pois grazas. É igual, non pasa nada. Ben, grazas a todas e a todos por acompañarnos hoxe. Grazas, Santiago Olmo, pola túa presentación, por apoiar este proxecto expositivo. E grazas, Susana Cendán, pola túa presentación tamén e por construir esta exposición, este proxecto curatorial dende a paixón e con máximo rigor. Eu síntome super afortunada de expoñer no CEGAC, porque non é un espazo máis, para min este espazo é un espazo vital na miña formación como artista, xunto coa Facultade de Belas Artes de Pontevedra, porque é un espazo onde crecín visitando as súas exposicións dende que se inaugurou no ano 93, coas súas actividades, e para min era o compás da contemporaneidade e unha apertura de horizontes para poder medrar como artista. Ter esta exposición neste espazo que, bueno, xa sabemos de referencia en arte galega, en arte internacional, sempre é un recoñecemento como artista, pero eu o vexo tamén este programa que está desenvolvendo Santiago Olmo dende o ano 2016 de apoio a artistas e revisión das carreiras, medias carreiras, de artistas galegos, é tamén unha declaración de apoio a un contexto, ao contexto galego. Eu teño ese convencimento firme de que os pilares máis sólidos na cultura empezan por construírse nos contextos de proximidade, apoiando as artistas, aos comisarios e comisarias, a crítica, a todos os axentes que interveñen no campo da arte. Este programa de artistas galegos, como dicía, é un soporte para este contexto, pero eu tamén o vexo como un apoio
concreto as artistas galegas, porque sabemos todas que para nós non é doado expoñer, sobre todo nesas institucións que realmente legitiman e consolidan as trayectorias profesionais. Bueno, Susana me plantexou esta exposición dende diálogos con outras e outras artistas. Eu non vexo que sexa unha batalla de egos, sobre todo porque eu teño claro quen perdería esa batalla, eso por un lado. E por outro lado, porque non interpreto eses diálogos como unha competición, sino que eu os vexo como unha cita, ¿no? Digamos. Humberto Eco, cando escribe como se fai unha tese doutoral, el fala que citar un traballo de investigación é como levar as mellores testemunhas a un xuízo, ¿no? Unha persoa, cando está condeada, intenta levar e acompañarse das testemunhas de máis autoridade, ¿no? Testemunhas que axuden a legitimar e apoiar o relato que ten que defender, ¿no? E para min, todos estes artistas que me acompañan, que para mí, bueno, non pode haber maior fortuna para un artista que estar expoñendo nos mesmos espazos que eses artistas que admira. E para min eles son eso, como as testemunhas que me acompañan, que amplían o meu discurso, que o consolidan e que, bueno, que o abren a novas lecturas. Fixen unha presentación que non é un percorrido pola trayectoria, porque senón vos aburriría un percorrido pola exposición. Bueno, resume eses 30 anos que, por outra banda, para min é como se o Cegán me convidara a soplar as velas da súa tarta, porque eso tamén a miña trayectoria comenzou hai 30 anos, máis ou menos é o momento, hai 30 anos, no que o meu traballo empeza a ter certa visibilidade. Entón, bueno, coincidimos en datas e eu estou encantada de estar convidada a soprar esas velas da tarta tamén. Bueno, dicía que fixen un PowerPoint con un percorrido así pola exposición. Non están todas as obras da exposición, están algunhas, porque, sobre todo, se as poño todas, logo nos subides a ver a exposición. Entón, fixen unha escolla e, bueno, puxen outras que son das mesmas series ou que teñen que ver coas obras que están na exposición para ir explicándoa. Bueno, preparar esa retrospectiva foi, bueno, revisar todo ese traballo que hai detrás, que, bueno, que eso é algo que sempre facemos os artistas, ese exercicio de autoanálise crítica, pois para que o que nos permita avanzar, estar revisando constantemente o que facemos, pero facelo con tantos anos atrás, pois, bueno, pois é como unha sorpresa, atoparse, cando empezábamos a revisar os traballos, abrir caixas que estaban pechadas de hai 30 anos, bueno, pois foi realmente unha sorpresa, na que, bueno, me recoñezo, pero non sei se sería capaz de volver a facer as mesmas cousas. Bueno, vexo que ese percorrido está máis marcado por un desenvolvemento de pensamento, máis de desenvolvemento teórico, que de evolución formal. O que me decatei, ou vamos a ver na exposición en esta presentación, é que todo está como artellado dende o pensamento e non preocupada por ter unha coherencia formal ou estilística. É dicir, é todo o relato o que pode ser un relato historicista, entendido como que todo acontece como unha causa e un efecto, como que todo é unha evolución das formas anteriores, das formas do pasado. E meu percorrido non é así, non é lineal, non é lineal nin ascendente. Se tuviéramos que facer un esquema, pois sería unha liña que se bifurca, que fai percorridos paralelos, que se interrumpe, que empeza noutro punto, bueno, con certa complexidade para, digamos, establecer ese relato historicista, e, bueno, pois pareceme, por iso, moi complicado o traballo que fixo Susana de intentar dar unha leitura a todo isto, pois, rigurosa. Bueno, vou comenzar coas obras que vamos a encontrar na primeira parte da exposición, na primeira sala que titulamos Tramas e Escrituras. As obras desta etapa, bueno, son de finais dos anos 90. E, bueno, nese momento, o que me interesaba era a relación de texto e imaxe, todas as posibilidades plásticas, expresivas, gráficas da escritura.
Nese momento, o que estimulaba o meu imaginario era a lectura de Roland Barthes, todos eses textos que reflexionan sobre a linguaxe e o sentido, sobre unha posibilidade dunha escritura que el chama escritura blanca, que é unha escritura que está desvencellada da voz, da fala, do son, é unha escritura que el interpreta como un espazo de goce. Eu o que facía era intentar trasladar esa lóxica bartesiana, esa forma de interpretar a escritura dun xeito moi subxetivo á pintura. Entón, os cadros introducía nese primeiro momento textos que se borraban, que convertíanse en unha mancha de pintura e que, mostrábanse, ocultábanse, e, falaban máis polo que ocultaban que polo que mostraban, non máis elocuentes polo borrado que polo que realmente estaban afirmando. Nesta primeira etapa, xa, dende agora, dende a mirada de agora, vexo que xa empezaba como a interrogarme por outras posibilidades de mostrar, interpretar, entender a pintura, porque cos cadros fracasados, os cadros que non me interesaban, os fragmentaba, os rompía, e os cosía, os pegaba, os lenzos, e facía libros. Entón, este libro chamase Kama Sutra da Escritura, que é un título que me apropio do libro de Barthes, El placer del texto, titúlase. El fala desa escritura de placer como un Kama Sutra da linguaxe e da escritura. Entón, aí vemos eses grafismos que se esticula a man, como unhas grafías que xogan con esa plasticidade da caligrafía. E como a pintura non se mostra como un cadro a golpe de vista, sino que se vai desvelando progresivamente na medida que se van pasando as páxinas dese libro. Unha obra que ademais precisa dun espectador activo frente a un cadro, o cadro tradicional, o espectador sitúase en frente, vertical, frontal, a parede, co cadro a altura da vista. En este caso, eu propoño unha pintura que se pode tocar e que se percibe, que introduce esa percepción da temporalidade tamén, para descubrila. Ese traballo de recorte e de confección de libro foi feito despois de tempo ou xa moi preto do momento da creación? Moi preto do momento, porque esta obra se expuso concretamente no ano 94, na exposición 30 anos no 2000, que foi unha exposición que se fixo no Auditorio da Galicia, e que era unha exposición comisariada por Miguel Fernández Cid, que propoñía un relevo xeracional, e aí participábamos moitos artistas novos que aínda estábamos a formarnos na Facultade de Belas Artes, e tamén outra xente de outras facultades de España, pero sobre todo a maioría de Belas Artes. En ese momento mostro esta obra, esta obra ten os anos que ten, moitos anos, sí. Pero, que nese momento sí que veía todo isto que estou a falar, pero, agora xa doume conta que realmente xa estaba a interrogarme sobre esas cuestións relativas a como miramos a pintura, como observamos, como entendemos a pintura. Esta é unha peza moi peculiar porque fotografía, decateime tamén que en toda a trayectoria, é verdade que a pintura é o que vertebra absolutamente toda a miña trayectoria, pero que sempre hai procesos paralelos que van transcurrindo ao mesmo tempo. E neses procesos paralelos, o que me dou conta agora é que a veces avanzaba solucións que non estaban na pintura, que aparecían bastante tempo despois. É dicir, que me permitían como experimentar outras posibilidades que logo se trasladaban tamén ao campo da pintura. Esta secuencia de fotografías é tamén do ano 94. Recuperar estas fotos son analóxicas, feitas a partir de negativo. Foi un traballo de restauración que lle debo moito a Andrés Pinal, da Facultade de Belas Artes, que me axudou a recuperalas. Son unhas fotos que fixen despois dunha estadía no estranxeiro. Era a primeira vez que vivía fora de Galicia, nun contexto, nunha lingua que non comprendía. Entón, eu dábame conta que aquilo que escoitaba ao meu redor era como unha masa informe de sonidos, e que no momento en que empezo a comprender aquela lingua non é cando descubro
o significado das palabras, sino o silencio que as separa. Non? É cando empezo a diferenciar esas termos, esas palabras, e a comprender a lingua. E iso tiña que ver tamén coa lectura de El imperio de los signos, tamén de Roland Barthes. Ele explica nese libro Unha viaxe a Xapón, bueno, que se atopa tamén inmerso nunha lingua completamente descoñecida. E el decía no libro que calqueira cousa que, cando coñeces a lingua, podes resolver nun instante, no? Pois preguntar a hora, pois fixar unha cita, no? Calquera cousa que se resolvería rápido, bueno, pois que pode convertirse en unha comunicación dunha hora, no? E el di, bueno, nesa hora o que se percibe non é a lingua, sino o corpo do que fala, no? Un corpo, decía el, desplegando a súa propia escritura, o seu propio texto. Non? Entón, bueno, isto era tamén esa idea, non? Un corpo, uns labios que desplegan tamén a súa propia escritura vocal. E o que di é el silencio es lenguaje. Son, cada foto é unha sílaba e os labios pechados é o que representa o silencio. Esta peza é unha peza aillada en termos de non pertence a unha serie. Nese momento sí que tiña feito máis fotografías que tamén falaban do tecido, que eran fotografías da miña propia pel, das miñas mans. Sí que tiña desenvolvido varias fotogramas tamén. E as fotografías bordadas, o sea, que estaban cosidas. Unha fotografía bordada, que, tamén. bueno, sí que en principio habíamos plantexado traela, logo a descartamos, pero sí, había máis traballo con fotografía. Nesta etapa sí que me apoyaba na fotografía. E foi nesta etapa únicamente? Sí. O sea, que respondía tamén a unha necesidade e a unha concreta. situación moi precisa. Sí, efectivamente. Bueno, esta outra peza, que o título é Grafitos, bueno, pois collo o título do propio material, no? Que pareceme curioso, no? Que o material teña, bueno, pois, o nome da cousa para que sirve, como unha metonimia, no? Bueno, esta é a peza que dialoga con Pilluán, que este non é a peza de Pilluán que está na exposición, pois en outra, pois para manter un pouco así a sorpresa. Estas pezas que eu chamo grafitos serán como unha escritura en grado cero, eu chamalle Barthes a eso, escritura en grado cero. E o que representan son eses xestos caligráficos que están nun estado elemental en ese momento anterior a convertirse en un signo que ten un significado, o sea, son pois esas cousas que facemos cando comenzamos a escribir, no? De repetir unha forma, bueno, a partir de esa repetición dun motivo caligráfico ou gráfico, pois facía como tramas, que logo vamos a ver que as tramas están presentes en obras posteriores, bueno, diferentes tramas que, bueno, están compostas na exposición como se fuera un patchwork, no? De grafismos. Bueno, Pilluán nese momento, bueno, interésame, por suposto, me sigue parecendo un pintor maravilloso, pero nese momento me interesaba especialmente porque él estaba traballando tamén con eses grafismos, con esos xestos mínimos que repetía, no? Cubrindo toda a superficie do lenzo. E escollín esta peza porque claro, titúlase ornamental, e eu entendo tamén que bueno, eu fixen esa deriva posteriormente, no? Pasar de lo caligráfico a la trama, de la trama al ornamento. No? Entón, bueno, veso que él, bueno, como era, pois había máis que a min, eso xa chegara pois tempo antes que a min. Bueno, con Pilluán eu coñecín personalmente porque no ano 95 estivera facendo con el un taller en la Fundación Botín en Santander, bueno, pues no mes de xullo dese ano, bueno, claro, fora a ese taller porque estaba eso, pues fascinada coa pintura de Joan Hernández Pilluán, que ademais de ser un gran artista era un excelente docente, un excelente profesor. Bueno, estos son libros que, bueno, que sobre todo nosos primeiros anos, bueno, na década dos 2000 tamén hai bastantes libros. Libros que, bueno, que utilizo como obxetos, non? Son libros que non se poden abrir, que non se poden ler, bueno, libros no que non interesa o seu contido, sino o que representan, non? A nivel visual. Son textos
que expanden a súa escritura fora do contedor, do obxecto contedor. E claro, aquí é onde vexo o que pasa despois na pintura, de romper os límites do lenzo, do cadro, continuar as formas, os motivos polo muro, na pintura site do que vamos a ver despois, e que eso xa o facía, pois eran como eses primeiros tanteos desa posibilidade de romper ese obxecto contedor. Esta é unha peza tamén que... estas non están na exposición, están outros libros diferentes. Este chamáballe texto expandido, o texto expandíase, a pintura aínda non, eso viría despois. Pero, este é do ano... A primeira vez que o fixen foi no ano 95, nunha galería que desapareceu, e no 2005 na exposición Skies Out. Estos son tamén libros intervenidos, chamanse libros mudos, fixera varios, algúns considos, non se poden abrir, e falan tamén de algo que tamén persiste como discurso, que é o silencio, que como veíamos tamén na peza fotográfica. Estos son libros mudos cerrados con cremalleras. Estas obras siguen esa lógica bartesiana tamén, da escritura blanca, de esa escritura que non reproduce o son e que xoga coa súa propia materia gráfica, e aquí vemos como esa escritura empeza como a fundirse tamén con tramas. Esta obra tamén é a primeira vez que se expón, é unha obra inédita, a fixen no ano 98, e claro, agora tamén o que me decato é que era isto mesmo, pero tridimensional, era como sacar da superficie bidimensional do lenzo eses grafismos convertidos en unha escritura, en núos que se enredan, se enmarañan, e que vamos a ver despois tamén na serie seguinte, de pinturas seguintes. É unha peza de cerámica. Tamén neses anos estaba facendo pezas en cerámica porque ao mesmo tempo que estaba na facultade durante 2 anos formeime na Escola de Artes e Oficios de Vigo xunto con o artista, escultor e ceramista Miguel Vázquez. A mí me gustaría dicir que esta peza, para mí particularmente ten moitísimo valor, porque mostra eso que dicimos nun principio, a túa relación con outras disciplinas, como a cerámica, que ahora a cerámica está como moi valorada, ten como moita presenza, pero neses anos non tiña a presenza que ten agora, non? Claro, esa cousa de un material asociado a unha funcionalidade e por ser funcional ser algo devaluado, que é algo que eu non alcanzo a comprender, pero que no Renacemento decidiron os artistas que había que separar as artes liberais das artes funcionais e artesanía. E como que xa determinados materiais teñen a partir dese momento unha etiqueta e non, a pesar de que fagas o que fagas con eles, sempre van a considerarse como unha categoría inferior, como artesanía, artes aplicadas, como si deixaras a cabeza fora por ter un material diante, o traballara sin pensar, sin intelectualizar o que estás a facer. De todos os xeitos, tamén a cerámica está moi preto da escultura, sobre todo a cerámica que se comeza a facer tamén nestes anos, non? Estou pensando, por exemplo, tamén en figuras como Toubes, Sí, efectivamente. que plantexa un tipo de cerámica, pero que se afasta da idea xeral, da idea tópica da cerámica para plantexar outro tipo de uso, de función. Sí. E con outros discursos que non teñen que ver coa funcionalidade, que mesmo que fosen funcionais, pois tamén poderían ser obras artísticas. Pero normalmente nas trayectorias dos artistas, os que cultivan esa parte, que hai moitos exemplos no século XX, desde Picasso, en fin, é como unha parte que permanece nos marxes, non? Como que agora está como habendo outra dinámica, outra inercia, pero, os superartistas que coñecemos os coñecemos polo que os coñecemos, non por esas prácticas que complementan o seu coñecemento, e que permanecen un pouco illados nos marxes, por esa cerámica, agora ten un momento quizás de gloria, pero cando ele o facía Bueno,
Elena Colmeiro ya o fixo tamén Sí, antes é verdade, pero antes de Toubes. é Sí. verdade, pero bueno, fíxate ti, tampouco penso que tivo o recoñecemento que merecía. Sí, precisamente penso tamén, Sí. por o material co que traballaba. ¿no? E sigue Porque sin telo, eh? Sí. Sí, eu creo que sí, que os Bueno. artistas que traballan fora desas grandes categorías, ¿no? Que se establecen no Renacemento, como decía, pintura, escultura, pois sí, sempre foron como eso, menos considerados, ou, bueno, pois eso, máis tratados dende a marxe, ¿no? E, bueno, esta escritura chamase escritura rota, é unha escritura esa que non consigue contar, e que se anuda, e se rompe. Bueno, na seguinte serie, que é outro espazo da exposición, que o título é Tramas e escrituras, son unhas pinturas nas que traballei dende o ano 98 ata o ano 2001. Bueno, pois aí sigue Alicia, non? Alicia, sí que dixen? Tramas e escrituras. Non, é como... Alicia. É Alicia, perdón, sí. Bueno, os textos que están representados están extraídos dos libros de Luis Carol, Alicia en el País de las Maravillas e Alicia a través do espello. Entón, bueno, a escritura de Carol eu a levaba ao lenzo e a trataba como se fora un caligrama, ¿no? Como eses textos que adoptan a forma da cousa da que están a falar. E os títulos dos libros ou dos cadros están tomados do libro. Bueno, toda a escritura caroliana interesábame polas palabras inventadas, por os paradoxos, as intuicións semánticas, as conversas delirantes que tiña esa rapaza, que, por certo, eu tamén a veía como unha nena empoderada, como unha nena valiente e curiosa, que ia topándose a persoases disparatados e que, con ela exercían certa autoridade, intentaban intimidala. Ela, sempre conseguía sair desas situacións con ingenio e con sensatez, digamos. E que casi non podemos mostrar a serie, Bueno, porque esta serie foi un cúmulo de desgracias, a veces Sí. divertidas polo surrealista que eran e outras veces desesperante. Foi tan difícil, ao mellor incluso hai entre o público algún coleccionista que nos prestou. Non sei, como non nos coñezo desta personalmente. Serie, eu pintara bastante, había bastante obra, pero Bastante. chegamos ao momento de intentar representar esa serie na exposición. Calamidades, unha tras outra. Foi moi difícil ir tirando de fíos e chegar hasta elas. Entón, aí decateime que o paso de tempo é inexorable, eso xa o sabemos todos, non? Que pasara máis tempo do que eu creía, e que para que unha artista desaparezca non fai falta que haya un terremoto, nin unha guerra, nin que teña que emigrar, nin que pasen 4 séculos e que polo medio haya uns señores ilustrados que agarren todas as obras nun almacén. Non, que sencillamente co paso de tempo se perde a pista da obra. E de todas esas, en realidade, pudimos chegar a moi poucas. Sí. Moi poucas, sí. E ben, estas non están na exposición, esta sí que se localizou, pero está fora, tiña que atravesar o Atlántico, esta outra tiña que atravesar o Mediterráneo. Bueno, pois como que había mares de por medio para traerlas. E tormentas. Foi imposible. Bueno, pasamos á seguinte sala que imos ver, que titulamos Tecidos. En este momento, pois, a escritura dos cadros deixa de organizarse en palabras, empeza a anudarse, a enredarse, recuperando un pasado que existe entre a escritura e o tecido. Vemos como aí esos fíos se anudan, se ordean, se repiten como se fueran nudos dun tecido de calceta. Todas estas actividades, tecer, tricotar, fiar, ganchillar, son actividades que supoñen un traballo esmerado, lento, afanoso, son actividades que son anónimas, desempeñadas no espazo doméstico, por mulleres, esa é a tradición, precisamente por estar feitas por mulleres, son actividades devaluadas. Entón, estos tecidos que eu empezo a facer eran unha sorte de escritura dun texto que detrás deles hai ese relato. Como eu chego a deriva, como pasa a escritura de escribirse, a anuarse, a enredarse, a tecerse,
é porque etimolóxicamente tecido e texto teñen unha orixe común, non? A palabra, o sea, texto ven de textum, do latín, e textum é o participio pasado de texere, que é tecer, non? Entón, bueno, pois parece que cando se escribía e todo aquilo que eran como palabras e frases, pois debían recordarlle a alguén a un tecido, non? Entón, por eso empezou a chamarse aquelo texto. Entón, aquí vamos a ver unha imaxe de uns quipus. Isto é porque históricamente texto e tecido tamén teñen unha orixe común, no sentido de que moitas culturas primitivas, antes de coñecer a escritura fonográfica, sobre todo os incas, que non a coñecían, é dicir, a escritura que está vencellada coa voz, o sistema que eles tiñan para recoller os acontecementos era facer nus nunha corda, non? Entón, según o número de nus, a distancia entre as cordas, a separación dunhas cordas e outras, pois, bueno, pois contaban determinadas cousas, non? Que non sei o que contaban, hai quen di que relata acontecementos, hai quen di que son sistemas que registraban a contabilidade. Bueno, en calquera caso era unha forma de escritura, ¿no? De, bueno, anudando, pois contar aí contar algo, ¿no? Entón, bueno, eu empezo a utilizar estas formas de nus. Aquí vemos unha peza de Aurelia Muñoz, que é outra das artistas que está na exposición dialogando co meu traballo. Aurelia Muñoz é unha artista catalana que o que facía eran pezas con macramé, ¿no? A técnica do macramé sempre, bueno, pues asociamos a artesanía, ás artes decorativas. Ela facía pintura, facía escultura, facía instalación con pezas feitas con macramé, nun contexto no que isto non era, agora temos como asimilado, no? A partir do feminismo, pues que os tecidos pues son unha linguaxe, no? Unha linguaxe máis, pero nese momento non. Ela, con esas pezas de macramé, pues, bueno, pues facía con sisal e con bueno, non lembro como, bueno, con tecido, con cordas naturais, non? De yute, exacto, de yute. Facía esas pezas de macramé. Bueno, ela, non sei se tiña unha conciencia feminista nos años 70, como dicía, bueno, ela era catalana, no contexto catalán, bueno, pois dominado máis por arte conceptual, un arte máis político, non era unha artista que tivera moita visibilidade, pero sí tiña visibilidade fora de España, porque ela expuso nas bienais de Lausanne, na bienal do ano 78 de San Paulo. Nos anos 80 en España empeza a ter certo recoñecemento, fai unha gran instalación no Palacio de Cristal, pero, bueno, é un artista que empeza agora a ter ese recoñecemento. Hai poucos anos o MoMA mercou uns debuxos e unhas pezas dela. Bueno, para min, facer estas pinturas era tamén unha maneira de romper esa oposición entre arte e artesanía, bueno, pois tamén romper esa relación da pintura entendida como abstracción sexual e identificada con un suxeito masculino, e, bueno, unha maneira de, pois eso, reivindicar máis ese papel dun ideal femenino. Bueno, esta outra obra que está na exposición, que nunca se expuso, bueno, unha vez, no ano de 2004, foi unha obra que me convidaron a facer en el Museo do Piloño, que está cerca de Lalín, que todos os anos convidaban artistas a confeccionar, bueno, a deseñar unha peza, un vestido, unha roupa, a confeccionaban nas empresas textís da zona de Lalín, e logo facían como unhas performances nas que, bueno, unhas modelos vestían aquela peza deseñada, que era de tela de lenzo en branco, e o artista, pois, pintaba, non? En riba da muller que estaba posando. Entón, bueno, convídanme, bueno, eu non me veía utilizando o corpo dunha muller como soporte, me incomodaba esa situación, non me veía performando, pintando diante dun público, porque, bueno, non son así, son tímida e reservada. Entón, o que decidín foi facer, pensar nesas mulleres modelos, e o que fixen foi como unha armadura de prata, un vestido tecido con fío de prata, é unha armadura branda, a titulei como un vestido para Penélope.
E claro, a figura de Penélope é unha figura que pode ter moitas lecturas, dende a cultura cristiá, se interpreta como esa figura de muller abnegada, fiel, que espera décadas a volta do esposo ausente que foi á guerra. Dende a miña lectura, era unha muller que libraba a súa propia batalla, igual que Ulises. A súa batalla non era épica, era unha batalla silenciosa, pero dende ese silencio ela tecía o seu propio destino, decidía cal era o seu propio destino. Entón, o vestido de Penélope é un vestido que se está a tecer, por iso ten aínda enganchadas as agullas de calcetar, e ten, todavía aí un grande ovillo de hilo plateado para continuar facéndose e desfacéndose. Esta é unha peza un pouco diferente tamén, que Susana quiso traer a exposición, que eu tampouco a... Non sei, non a vexía... Non estás convencida? Non, sí que estou convencida, pero que eu mostraballe cousas a Susana coas que eu, que era... O problema era como podía estar o vestido. O vestido tiña algunhas dificultades, porque claro, as pezas de moda non de roupa o textil é difícil de conservar, conservalas, algo moi delicado, e viña regular, pero aí está. Aí está, foi a tintorería. Guardando el tipo. Esta é unha peza, son obras de Rosemary Trockel. Rosemary Trockel tamén temos unha obra na exposición, tampouco son as obras que están na exposición, como decía, estou escollendo outras obras, pero ela nos anos 80 estaba facendo isto que vemos, pinturas tricotadas. Ela o que fai nos 80 é sustituir o pincel por unha máquina de tricotar, o xesto enérxico por o movimento repetitivo dunha máquina tricotosa. Esos tecidos os monta nun bastidor, os colga na parede e os presenta como unha pintura. Ela o que facía era cuestionar tamén esa oposición entre arte e artesanía, un pouco cuestionar esos imperativos da historia da arte, todos esos relatos que foron desdeñados dende a historia. No contexto en que ela empeza a facer esta obra é interesante porque eran mitad dos anos 80. En ese momento o que estaba como máis en boga era unha pintura neoexpresionista, moi sexual, moi enérxica, de grandes egos masculinos que recuperaban esa idea de aura, de pintura así expresiva. Eran Baselis, Kiefer, todos eses artistas. E que tamén ela se prestou a unha exposición fantástica que non sei cantos anos fai, non recordo, pero se celebrou na Reina Sofía e tamén había unha serie de diálogos super interesantes. Non sei se a recordas, Santi. Unha de Trockel, no? Sí, pero recordo a exposición, pero non recordo eses diálogos. Había un montón de diálogos. En calquera caso, ela tamén reflexiona. Que facía ilustración científica. Sí, María Sibila Meriam, pode ser? Creo que sí. Había pezas increíbles. Esta artista que facía os ovillos, que tiña síndrome de Down, que non me acordo como se chama, que teño unha memoria que se non o traigo escrito e estou improvisando e se me está viendo el pellejo. Que me suele pasar? Me callo. Eso, Trockel que reflexionaba tamén sobre ese papel da muller e todos esos discursos que foron ocultados pola historia da arte. Aquí poño esta peza de Aurelia Muñoz, non está na exposición, pero investigando o traballo de Aurelia Muñoz, claro, me atopo que ela tamén fixera quipus, esas escrituras de nos anos 80. Entón, por eso collín, porque ten que ver con algún debuso que tamén está na exposición. A pintura Sait, estas pinturas que eu facía de nus, no principio dos anos 2000, no ano 2002, plantexo que os límites do cadro se rompan,
a pintura empecé a dialogar co espazo, non? Entendo o espazo non como un contedor onde se colga un cadro, sino como os seus límites como un gran lenzo, non? No que a pintura pois, se desenvolve, non? Nese espazo. Entón, chamolle pintura site a todas estas intervencións que comezan neste ano, no ano 2002, e utilizo o termo que utilizaba Robert Smithson, no? Que el falaba das intervencións site non site. Non? Para el era a dialéctica que establecía cos espazos onde el facía intervencións. Non? A pintura site era o espazo aberto, era a canteira, era o lago, o non site era o espazo da galería. Non? O concepto de site o levo a pintura e a pintura no lugar, non? A pintura feita para o lugar. Nas primeiras intervencións pois, eran digamos, motivos ou formas que tiñan autonomía respecto ao espazo, es decir, podían ser como unha partitura musical, no? Que acolles e podes interpretar en calquera espazo que a leves. Estas pinturas podían adaptarse a calquera espazo, tiña autonomía formal. Esta tamén, bueno, aquí facía unhas pinturas no estudio e logo as levaba ao espazo expositivo e utilizando determinadas estrategias compositivas que son esas estrategias que se utilizan na estampación textil, na ornamentación, é dicir, a repetición dun motivo, seguindo pois, un esquema compositivo de simetría, rotación, etc. Pois, xeraba esa pintura expandida, no? Esos esquemas compositivos eran os que me permitían romper o perímetro do cadro e multiplicar ese motivo máis aló do lenzo, tomando o límite da arquitectura, pero que podería seguir expandíndose infinitamente, non? Máis alá incluso deses límites. Bueno, isto dicía que eran pinturas que tiñan certa autonomía, e a partir do 2004, bueno, pois nesa observación dos espazos, que non é nada novo, porque en realidade os primeiros humanos que pintaron nas cavernas xa facían eso, no? Cando nace a pintura, aqueles homes e mulleres non saíron da cova a buscar un soporte plano, cuadrangular, no? Para poder pintar, no? Pintaban co espazo que tiñan ao redor, que por suposto non era plano. Había un exercicio de observación, porque bueno, vemos nesas pinturas rupestres que os volumes da roca os adaptaban ás formas dos animais, que a forma dunha grieta aproveitaban para definir o perfil ou o lombo dunha figura. Non? Había un exercicio de observación do espazo. Non? Entón, bueno, o que fago eu non é máis que eso, observar o espazo, atopar motivos no propio espazo e desenvolver as intervencións a partir dese motivo encontrado. Non? Esta é a primeira vez que tomo un motivo atopado no espazo, era en Pontevedra, el Café Moderno, que é un edificio, unha construcción modernista, e me apropio dese motivo de e, bueno, sintetizo, multiplico e un espazo pois, o cubro con ese motivo. Bueno, aquí, bueno, pois estou desafiando tamén ese concepto de pintura bueno, pois, plantexada casi como un empapelado, ¿no? Que eso o decía Clement Greenberg das pinturas de Pollock e de Tovey, ¿no? Que eran un elemento repetido de un extremo a outro do lenzo. ¿no? El decía que eran como empapelados domésticos. Eu o tomo ao pé da letra e reivindico esa posibilidade, ¿no? de unha pintura como un empapelado. Nestas pezas, nestas obras, site, o que hai tamén, axo eu, é unha tensión ornamental, ¿no? De elevar o ornamental, os elementos que en pequeno poden ter un significado, nos espazos arquitectónicos interiores chegan a expresar outras cousas, ¿no? E hai tamén esta cuestión como de envolvimento, ¿no? Ten un carácter envolvente para o espectador, non é só contemplativo, sino que é unha experiencia inmersiva. Efectivamente, aquí interesaba moito isto, ¿no? Tamén que non fose unha percepción da pintura óptica, sino fenomenolóxica, ¿no? Que eso que o corpo do espectador, bueno, se vira inmerso nesa pintura e que, bueno, a percorrera, ¿no? Que houbera tamén unha temporalidade na percepción. En canto ao ornamento, é tamén, bueno, unha cuestión importante, ¿no? O ornamento tamén é un concepto que foi
devaluado, denostado, sobre todo na modernidade, a partir de, bueno, os textos, o texto de Adolf Loos, no, de Ornamento delito, claro, defendendo un tipo de arquitectura racionalista, limpa, pura, bueno, pois el condea o ornamento como propio das clases populares, femenino, inculto, improductivo, bueno, pois que era efectivamente como un delito. Bueno, para min, isto tamén é unha forma de cuestionar, no, tamén esa xerarquía, no, de entender o ornamental como algo devaluado, porque eu creo que tamén ten unha función. O antropólogo Alfred Gell di que o decorativo ornamental ten unha función que é unha tecnoloxía do encantamento, di el, non? Que é a capacidade que ten para empatizar e para transformar os espazos ou a relación dos obxetos, dos espazos coas persoas, non? Entón, bueno, ten efectivamente unha funcionalidade. E logo pensar que o ornamento é algo simplemente decorativo, valeiro de significado, é tamén erróneo, no? Porque todos os motivos decorativos teñen detrás, no, unha carga simbólica importante. No? Por exemplo, na intervención que vou a facer neste vestíbulo do Centro Galego de Arte Contemporánea é a partir dun motivo apropiado da fachada de San Domingos de Bonaval, que é unha folla de canto que ten pues, toda unha simboloxía dende que empeza a utilizarse no capitel corintio ata, bueno, atravesando toda a historia da arte, ¿no? Como un elemento que representa a eternidade, como, bueno, pois, a maneira de superar obstáculos, en fin, ten toda unha carga simbólica, ¿no? Entón, interpretar eso, o ornamento como algo valeiro E comentar que esta parte tan importante da trayectoria da Almudena está recopilada en un vídeo documental que, bueno, temos que darlle as grazas a Santiago e ao CEGAC por producir un documento tan importante que foi complexo tamén porque houve que recuperar fotografías, facer unha cronoloxía, construir unha cronoloxía, buscar, bueno, todos aqueles elementos para poder mostrar unha parte que estaba un pouco desestruturada, verdade? Sí, e sobre todo pouco visibilizada, porque moitas das intervencións, bueno, como son efímeras, algunhas non se catalogaron, porque, bueno, eran exposicións o mellor que se presentaba o catálogo mesmo día da inauguración e as intervencións sempre se facían, pois, nese período de tempo entre o a desmontarse de unha exposición a inauguración da seguinte, entón, pois, non entraban nos catálogos e, pois, eso, moitas estaban sin documentar. E agora, con ese vídeo que produce o CEGAC, pois está un pouco recollido o proceso de cada unha das intervencións, é dicir, material preparatorio para a intervención e logo fotografías das intervencións arrematadas. E outra cuestión que comentábamos nunha das charlas que tivemos, que dicías que despois de Pintura Site, que claro, quizáis unha parte da túa trayectoria moi recoñecida, non? Que veu un certo agotamento, non? E que necesitabas como recuperar o traballo no taller, que quizáis é, bueno, a transición a esa parte da túa trayectoria que imos a ver agora, non? Sí, sí, efectivamente. Como podes explicar isto? Pois mira, podo explicar primeiro porque, bueno, todas estas intervencións que estamos vendo, eu as fago a partir dun espazo, non? O espazo me das pautas formais, eu me apropio dun elemento, son pinturas feitas para un lugar específico, fora dese espazo perden toda a pertinencia porque están pensadas, non? Para ese lugar. Entón, claro, eran proxectos que facía cada vez que tiña un convite, non? Entón, o traballo do taller, pois parecía que sempre estaba dependendo desa posibilidade, non? Aínda que seguía facendo cousas, non? Porque hai traballo paralelo de busos e tal, non? Pero sí que necesitaba eso e, sobre todo, necesitaba como recuperar un pouco a subjetividade, porque é verdade que aquí a subjetividade, bueno, efectivamente hai subjetividade, hai unha intencionalidade, etc., non? Pero como que eso todo quedaba nun segundo plano, no? Que eu sempre me prestaba a ese diálogo co espazo e eu agardaba a que o espazo me proporcionara esas pautas, no? A partir da súa memoria, de elementos decorativos, de elementos funcionais que podían interesarme para desenvolver a peza, pero como que o eu quedaba como nun segundo plano. Entón, bueno, sí que en obras
a partir dun momento, pois, non sei, quizás porque me fago maior e non teño vergoña de ser subjetiva, empezo pois, a recuperar esa posibilidade que son obras que vamos a ver agora. Bueno, isto tamén é a partir de elementos atopados no espazo. Aquí non se trataba un elemento decorativo, sino funcional, era a disposición do Parque do Chan. O Parque do Chan estaba disposto como unha espiga, e noutra parte do Chan era diferente. Entón, bueno, aí como que se poñía máis en releve as disonancias do espazo expositivo tamén. Esta outra obra, o que fago era un espazo así como moi neutro, moi cubo blanco, e había unhas vigas fragmentadas e se trasladan á parede, debuxadas. Ou esta outra que é na intervención no quiosco Alfonso, era un edificio con a particularidade que o exterior é, como coñecedes, toda un edificio modernista, e unha reforma dos 80 transforma completamente o interior e non ten nada que ver, é completamente dispar. Entón, eu o que quería facer era como recuperar ese pasado, esa memoria modernista, fixen como unha especie de radiografía do exterior hacia o interior, e o que fixen foi debuxar en negativo as ventanas de forza da fachada. Entón, non fixen todas as fiestras porque eran moitísimas, pero si estaban salpicadas polo espazo, dibuixadas tamén con carboncillo, coincidindo nesa idea do efímero. Bueno, esta é unha intervención un pouco diferente, porque isto é unha institución que hai en Oporto que chamase Espazo T, que traballan para integrar a persoas que teñen necesidades especiais, persoas, por exemplo, que recén saíron da cárcere, fan talleres para intentar integrar a estas persoas. Entón, xa vou a rematar, que o que fago é intentar integrar tamén no proceso pictórico as persoas que habitaban e que utilizaban ese espazo. Entón, parecíame que podía ser un pouco complicado darlle un bote de pintura a cada un, e o que fixen foi reproducir pinceladas en forma de pegatina, e as persoas pintaban, pusen no centro unha mesa que era como unha paleta de cor, que tiña esas pinceladas digitalizadas, fotografiadas e tal, e convertidas en algo plano, e a xente a vemos nas fotos de arriba pintando o espazo con esas pegatinas. Bueno, esta é a serie Signos Ornamentos que comezo no ano 2014, 2015, máis ou menos. Elementos tomados da cultura popular, da alta cultura tamén, obxetos cotiás, manchas azarosas, tamén elementos que teñen unha carga simbólica. Esta obra, por exemplo, a propusimos para dialogar con Patricia Gadea. Si queres explica ti a Patricia Gadea. Pois Patricia Gadea é unha artista dos anos 80 moi interesante, que practica pintura e que tamén toma elementos da cultura popular, como estades vendo, e aínda que na súa obra, ela nos escritos que hai sobre ela e o que escribiu ela mesma, nunca fala da palabra feminismo abertamente. Si que é certo que se vos fixades na pintura, hai 4 imaxes do payaso, con 4 mulleres presentadas dunha forma bastante estereotipada, e que están rodeadas desos payasos sorrintes. Eu penso que sobre o que está reflexionando Patricia, creo que é moi evidente, que é sobre a construción da muller como obxecto sexual, como dun xeito moi estereotipado, como algo pensado ou mostrado en bandexa para consumo masculino. E despois con Almudena dialoga concretamente esta pintura na utilización da figura universal que é o payaso, que é como un símbolo que de algún xeito nos representa, porque é como unha máscara, e detrás desa máscara que é o que hai? Pois, o payaso de Almudena é bastante inquedante, dá un pouco de medo. E os payasos de Gadea, en todo caso, pois eso, que é unha figura que é traxicómica, como dicía a autora do texto do catálogo de Gadea, que non me acordo do nome, pero dicía que é o que queda detrás do espectáculo, detrás do espectáculo do circo que hai. Pois hai, ao mellor, vidas cotiás coas súas baixadas e subidas,
é dicir, a vida mesma, non? Entón, bueno, a parte de a construción, o tipo de construción que hace, non? Que fai Gadea cos payasos, coas mulleres, está xerando como unha especie de motivo decorativo que ten moito que ver tamén coa trama decorativa que utiliza Almudena. Bueno, penso que é un dos diálogos máis interesantes que se poden ver ao longo da exposición. E, bueno, o propio título xa di círculo de estereotipos, sí. Bueno, esta outra obra que tamén está na exposición, bueno, fala dela no folleto Alexín porque fala desta obra no folleto Susana, e aí, bueno, hai como figuras super reconocibles, eu creo que, bueno, pois é máis fácil empatizar, no, con elementos que un pode recoñecer. Bueno, aí a figura de Pitufina representa a excepcionalidade, no? Porque, bueno, todos coñecedes os pitufos é unha comunidade masculina, cada pitufo ten a súa propia identidade, hai un pitufo bromista, un pitufo manitas, un gran pitufo, e a iso unha muller, e Pitufina non é pitufa, é con un diminutivo, ela representa todos eses estereotipos de, bueno, de unha muller loira, leva zapatos de tacón, é coqueta, manipuladora, e ela representa a todas, non? Representa a todas, sou unha muller, non? E non ten ningunha identidade máis que esa, ser Pitufina. E a min pareceme que é, bueno, unha figura que a foto dos pitufos lembrame as fotos bueno, da historia da arte, esas que todos coñecemos, por exemplo, a foto da Bauhaus, onde a única muller é Hedda Stern, a fotografía dos irascibles, dos expresionistas abstractos, no, era Gunta Scholz, perdón, Hedda Stern, esa que aparece no... Gunta Scholz, sí, en Gunta Bauhaus. Scholz en la Bauhaus, sí. En Nos irascibles é Hedda Stern, que era unha muller de orixe rumano, bueno, vou a contar así brevemente, pero que pareceme moi curioso, porque a composición da fotografía é como unha pirámide, está en riba de todo, pero foi a única que non é coñecida de todas as figuras que aparecen ali, de Kooning, Pollock, todos os artistas do expresionismo abstracto. Eu lera unha entrevista dela hai tempo, ela morreu con 100 e pico anos e decía, fun máis célebre por posar uns segundos nunha fotografía que por 80 anos dedicada á pintura. Bueno, a fotografía pois de Atlántica, por exemplo, a única muller é Menchulamas, a fotografía del Grupo El Paso, a única muller é Juana Francés, é dicir, bueno, as pitufinas son as mulleres artistas, non? A unha muller que representa a todas. Bueno, nestes cadros tamén, bueno, están as tramas, tamén, neste caso as tramas ornamentais, que, bueno, son como un obstáculo para a lectura, son tamén unha estrategia compositiva para non crear unha xerarquía en todos os elementos que están, bueno, nesa composición. Esa, bueno, vou rematando. Os procesos paralelos que acompañan sempre a investigación na pintura, todos estes procesos paralelos son a partir do ano 2016, os que ides a ver, os acompañan pois a serie de signos e ornamentos, son traballos no que experimento co obxeto cadro, no? Mostro a pintura que normalmente, o sea, como normalmente non se mostra, no? O reverso do cadro, que é o que está sempre cara á parede, e o que mostro é a realidade material dese obxeto, no? A súa tea, o bastidor e a pintura, no? A pintura é a protagonista, e o que fago son verquidos de pintura nesos cadros, por iso se chaman container paints, e cando seca, pois a pintura fai os seus propios debusos, no? O que as formas que ela quere, no? Entón, bueno, a pintura reducida a esa realidade material, sin artificios, e nese nivel, pois, elemental. Estas pezas dialogan con unha obra de Guillermo Mora. Si queres, explicas tú a Guillermo Mora, Susana? Bueno, pois é un artista, non sei se o coñecedes, madrileño, que está traballando exactamente pois estos mismos procesos de poñer en valor esos aspectos da pintura, como podedes ver, os pincéis, non? Que normalmente non teñen pois ningunha relevancia. E bueno, o escollimos un pouco por eso, verdad, Almudena? Sí. Pola pertinencia bueno, pola sintonía que hai en canto ao discurso, non? As pezas, bueno, non é que sexan exactamente parecidas, pero sí que coinciden na utilización das cores, verdad? En los Asombrosamente, cores, sí. sí.
E tamén ela ten pezas que non están na exposición, nas que facía composicións con brochas, utilizando, en vez de as cerdas que teñen as brochas de pintar, pois utilizando lápices de cores que tiña sobrantes no estudio, ou tamén os cadros dos refugallos, que tamén enlazarían, que son increíbles, pero bueno, o espazo era limitado e sí, Guillermo Mora, pois é... Sí, bueno, a pintura como experiencia física, exactamente, non hai narratividade como na serie anterior, non hai un discurso tan claro, pero bueno... Bueno, e xa para rematar, estas son pezas tamén que pechan a exposición, bueno, pois o mesmo son pinturas monocromas, bueno, tamén hai unha reflexión sobre a pintura do monocromo de vanguardia, con esas aspiraciones de trascendencia, de lenguas universales. Estas son pinturas un pouco irónicas, nese sentido, pinturas que só remiten a súa propia materia, unha materia que aparece como desbordando o lenzo, utilizando como contenedor. E, bueno, pola miña banda... Sí, para que queda pouco tempo para preguntas, pero, bueno, se queredes facer algunha pregunta, adiante. Sen medo. Ai, non lo vi a Luis, me tengo que poner las gafas. Las tengo aquí. No sé si has tratado sobre ello, ¿no? Pero has comulgado en muchos espacios expositivos, véase el Marcos Valcárcel. ¿Está enchufado? No se oye bien. O sea, ¿ahora? Sí. Tus intervenciones en espacios específicos como el Marcos Valcárcel, la Fundación en Vigo, pero ahora, o sea, me he fijado que has dicho que has mirado a Santo Domingo de Bonaval en esa hoja de acanto. ¿Por qué no has mirado a la arquitectura de Siza? Bueno, porque Sisa cuando plantea el edificio, él lo que intenta es hacer un diálogo con San Domingos de Bonaval. Claro, formalmente son opuestos, ¿no? Porque esto es la arquitectura pura, las líneas limpias, ¿no? Racionalista, y Bonaval es barroco. Pero sí que es verdad que él como, bueno, la estructura del edificio, como lo orienta, está orientado los muros, ¿no? hacia Bonaval, y lo que consigue es como generar un patio interior, ¿no? entre este edificio y Bonaval. Yo lo que quería era como incidir en ese diálogo con el barroco. Y entonces, quiero decir, aquí dentro de este edificio no se percibe ese diálogo de Sisa con el barroco. Entonces, bueno, esa era mi intención, ¿no? Traer ese motivo. Es un motivo vegetal también, porque Sisa también pues, piensa en cómo estructura el edificio en los jardines de Bonaval, entonces es un motivo vegetal, va a ser una composición muy orgánica, bueno, y esa era la idea, ¿no? Un pouco incidir en el diálogo de Sisa. Sí, eu penso que sí que se percibe a influencia do barroco na arquitectura, sobre todo, sí, porque é moi escenográfico. Nas perspectivas, exactamente, e no efecto sorpresa, que vas camiñando arriba polos pasillos e de pronto, ¡guau! Nos claroscuros, claramente na luz, e nos claroscuros que consigue, nos espazos abertos, sí que está o barroco, eso é verdade. Sí, eu penso que sí, e está implícita no diálogo, non? A presenza de Sisa, me parece. Pois imos a ver a exposición, porque penso que o estades desexando, verdad? Gracias. Moitas grazas.